Neste 11 de abril e baixo o lema "O que máis me doe do Parkinson é como me miras", conmemorase o Día Internacional desta enfermidade. É unha enfermedade con moita incidencia, pero moi desconocida polos síntomas que ten, as fluctuaciones que ten. A maioría da xente, a sociedade non conoce. Este desconocimento fai sufrir máis e aislarse máis os pacientes. Na actualidade, dende esta asociación teñen dúas reivindicacións principais. A primeira, coñecer o número exacto de persoas que teñen Parkinson a día de hoxe. Estimase que 1%, que na provincia de Pontevedra hai 2000 e pico persoas diagnosticadas, pero non temos un número exacto, porque nestes números non están os pacientes que acceden á sanidade privada, non hai un censo real demográfico de pacientes. E logo pensamos que esa é hora de que se sepa cantos somos, onde estamos e que necesitamos. E a segunda reivindicación, reducir o tempo de agarda entre as consultas que teñen que padecer os pacientes desta enfermidade. Que haya unha maior agilidade entre o diagnóstico, a primeira consulta do especialista, as interconsultas que sean máis fluidas e que haya unha maior derivación ás asociacións de pacientes que no caso das asociacións de Parkinson somos meramente terapéuticas. Dende esta asociación teñen claro que un dos puntos máis importantes á hora de afrontar esta enfermidade é poñerse en contacto coa asociación máis próxima ao seu fogar. Porque ali vamos a topar información, acompañamiento e terapias especializadas. Vamos a decir en cada caso, en cada persoa que é o que necesitan e que non hai que esperar, porque no caso de Parkinson o traballo que se fai antes de que empiecen os síntomas vai a retardar que se produzcan estes síntomas. Coincidindo con este día, dende esta Asociación de Parkinson de Pontevedra, organizaron unhas xornadas no Hospital Provincial co fin de achegar máis información sobre esta enfermidade a pacientes e a familiares.